Aí estamos. Moi boas a todas, a todos, benvidos a outro directo máis Orgullo Galego. Bueno, hoxe vai ser un directo case express. Hoxe vamos ter connosco a Rafa Quintía, antropólogo, vai nos presentar as 11ª xornadas da Sociedade Antropolóxica Galega, que van ter lugar estes días en Pontevedra. Pero antes, comentar rapidamente que esta é unha conversa que está enmarcada dentro das nosas segundas xornadas online de Entroido en Galiza, dos entroidos en Galiza. Temos todas as conversas xa subidas a YouTube, que podedes velas ali, tamén en iVoox, en formato podcast, e eu animo vos a velas porque están funcionando moi ben e están sendo moi interesantes. Vamos a rematar, hoxe temos esta, vamos rematar a vindeira semana con Jorge Minas presentando unha nova edición da Máscara da Ibérica, e, bueno, nada, eu animo vos a velas e xa nos comentaredes que tal. Pero, como digo, hoxe vamos a facer unha pequena presentación das 11ª xornadas de Entroido de Galiza da Sociedade Antropolóxica Galega. Para iso vai estar Rafa Quintía, que lle vou a dar paso para comezar xa esta pequeniña conversa. Moi boas. Hola, que tal? Que tal? Boa noite. Ben. Hoxe canso, non? Que estabas con clases, xa? Sí, levo 3 horas de clase falando seguido, pero nada, sin problema, vamos para diante. Non falando do mismo ainda, imagino, non? Ou si? No, ainda non chegamos. Estamos empezando coa mitoloxía, xa chegaremos ao Entroido. Non coincide coas datas rituais do ano. Nada, como comentaba antes, hoxe facemos esta pequeniña conversa ao final destas xornadas para presentar as 11ª, son 11ª, non sei, xornadas de Entroido de Galiza da Sociedade Antropolóxica Galega, que van ter
lugar en Pontevedra este venres este sábado no convento de Santa Clara, non? Correcto, sí, no convento de Santa Clara. Entón, vamos a facer unha pequeniña presentación. Xa digo, como comentaba antes, non vai ser unha conversa ao uso, vai estar centrada máis ben en falar nestas jornadas. Entón, bueno, primeiro, antes de nada, preguntarse que tal de Entroido. Hombre, fantástico, moi ben. Temos o Entroido máis longo do mundo, pois xa empezamos en xaneiro, moi ben. E ainda queda. Onte foi mércores de cinza, pero hasta o domingo de piñata ainda queda un pouco de os últimos coletazos do Entroido. Moi ben, moi contento. Ainda queda un pouco, pero xa comentábamos aí nun grupo uns amigos que estes días xa están sendo ese baixón posterior ao Entroido, non? Despois este subidón de todos estes meses, bueno, semanas e días, agora é como que xa nos quitaron algo. Sí, volta á realidade, acábase ese espazo-tempo auténticamente máxico, non? Transformador do Entroido e xa volve outra vez a nova orde. Volvemos outra vez a vida cotiá, esperando que volva para o ano, non? Este momento tan impresionante que o Entroido. Pois sí. Para esta conversa, quería preguntarche, antes de entrar xa nas propias jornadas, bueno, para a xente que nos estea vendo en directo agora, quando nos estea vendo despois este directo ou escoitando no podcast, primeiramente, moi rapidamente, que é a Sociedade Antropolóxica Galega, para que non a coñeza? Bueno, a Sociedade Antropolóxica Galega é unha sociedade sin ánimo de lucro, non? Declarada tamén de interés cultural e social, que os seus obxectivos fundamentais son a divulgación, o fomento da investigación antropolóxica en Galicia, non? Sobre o país, non? Da antropoloxía interpretada nun sentido amplo, non? A antropoloxía incluindo pois a arqueoloxía, a lingüística, bueno, a historia, bueno, a etnografía, que é o método, non, da antropoloxía, e recuperando un pouco, bueno, ou collendo moi modestamente aquel testemunho que deixaron, pois no seu día, non? Pois todo o Seminario de Estudios Galegos, todas estos fundadores, non? Fundadoras da etnografía galega, con esa visión ampla de coñecer, bueno, a nosa cultura, de onde vimos, entendernos mellor e valorizar precisamente pois, o que é a investigación, a divulgación, o valor da nosa cultura e o papel da antropoloxía como a ciencia ou a disciplina que estuda, non? Que nos estuda os seres humanos, neste caso, o noso pobo, na súa dimensión cultural e social. Unha das actividades, non é a única, moitas que realizades, documentais, etc., pero das actividades que máis destacan e que teñen xa bastantes anos son precisamente as xornadas Entroido, que xa van pola súa 11ª edición, que son xa unha referencia, non? Na divulgación do Entroido. Entón, eu quería preguntarche eso, con que obxectivos naceron estas xornadas e, bueno, un pouco, eso, cando naceron, con que obxectivos? Pois sí, nós dende o principio, como decía, un dos nosos eixos, non, ideas principais era a divulgación, non, a divulgación da nosa cultura e a investigación. E xa, pois, creo que o segundo ano, non, xa 12 anos, non, démonos conta de que era fundamental crear un foro, un espazo, non, de debate, de divulgación, de diálogo, para visibilizar a importancia cultural do Entroido, que hasta ese momento, bueno, había charlas esporádicas, o típico, pero non dunha forma, digamos, xa institucionalizada, non? Precisamente para amosar, non, o valor que ten, o valor cultural, a complexidade que ten o Entroido. Sabemos, non? Decatámonos xa hai moito tempo que o Entroido abrangue aspectos moi diferentes e moi transversais da nosa cultura, da nosa pensamento, da nosa forma de estar no mundo, e tamén sempre tendo esa visión, non, da antropoloxía, de, digamos, a mirada do investigador, do experto, da experta, non? É dicir, daquel que intenta achegarse a este campo dende a perspectiva da interpretación e de entender, e tamén a visión daqueles que
que manteñen viva, non, a tradición, o rito, e cal é a súa visión, non, dese fenómeno, eso que nós en antropoloxía chamamos a mirada EMIC e a mirada ETIC, que non ten por que ser a mesma, pero que son as dúas visións complementarias que ao final nos fan entender estes fenómenos culturais na súa dimensión. E iso foi o que nos levou pues, a comezar, non, con esas primeiras xornadas que manteñen a estrutura casi originaria, a mesma filosofía, fomos mudando os diferentes lugares onde o celebramos, sempre en Pontevedra, porque tivemos a sorte dende o principio de contar, neste caso, co apoio do Concello de Pontevedra, que considerou que era interesante tamén integrar ou dotar o programa de festas do entroido dunha vila como é Pontevedra, que ten unha tradición de entroido, pero de entroido urbano, dotalo tamén de contidos divulgativos e de debate, e por eso forma parte do programa, non, de festas do entroido, e, bueno, deron o noso apoio necesario pues, como para ter sempre unha infraestructura, un lugar onde facelo, xa digo, foi mudando, unhas veces foi, pois, non sei, dependendo do rectorado da Universidade de Vigo, neste caso na Casa das Campás, outras veces foi en locais do Concello, como a Casa da Luz, ou no Centro de Interpretación das Torres Arzobispais, e agora, pois, bueno, temos este espazo único, non, dende o ano pasado, que xa fixemos ali, que é o Convento de Santa Clara, que do Concello tamén, bueno, co xestión coa Deputación e co Museo de Pontevedra, e bueno, e eso nos permitiu mantelo, non? Mantelo durante todos estes anos, con ese apoio, e que xa sexan, digamos, o marco, non, de referencia ou as xornadas máis importantes, creemos, a nivel galego, non? Por continuidade de debate do tema do entroido, non? E bueno, si é certo que mudaron algunhas cousiñas, porque dependíamos tamén do tipo de local. Houbo anos que facíamos, nos primeiros anos facíamos unha exposición moi interesante sobre o entroido, con máscaras, con personaxes, non? Pero logo eso ocasionaba tamén moitos problemas logísticos, porque as pezas eran cedidas por amigos e amigas dos diferentes colectivos do entroido. Igual había que ir a Viana do Bolo a por unha peza, a Lugo a por unha máscara. No tempo do entroido non é o mellor momento para andar movendo, non? E andar con as cousas para un lado para outro. E logo pasamos a facer exposicións fotográficas cando o local nos permitía. Estos 2 últimos anos pues, non podemos facer a exposición fotográfica porque o Convento de Santa Clara non ten elementos, hoxe en día ainda non está preparado como para poder colgar fotografías sin alterar, bueno, a propia estrutura do edificio ou causar algún tipo de trastorno a nivel de conservación do patrimonio. Pero o que é o foro, non, de debate, de conferencias, de charlas, pois sigue a mesma filosofía, a mesma estrutura. Bueno, nestas distintas xornadas que organizades, tanto este ano como as anteriores, contades, sempre hai como unha especie de mistura de cuanto ao que son entroidos concretos, entroidos máis consolidados como con outros que se foron recuperando nos últimos anos. Entón, quería saber se como Sociedade Antropolóxica Galega tedes colaborado con algúns ou, bueno, tamén un pouco, pois, se o objetivo das xornadas tamén é, pois, poder coñecer e visibilizar máis eses entroidos que están en proceso de recuperación e todo iso. Sí, o tema da recuperación é moi interesante a nivel de debate. Hai recuperacións que funcionaron moi ben, que xa se puxeron en marcha nos últimos anos, están consolidadas. Falemos, non sei, dos merdeiros de Vigo, por decir algo que parte dun traballo moi serio antropolóxico, neste caso de Xerardo Santomé, no seu día, que fixo a recollida. Outros non chegaron a bo porto precisamente porque falta o respaldo, non, do tecido social, non, que o manteña. Outros están feitos con máis rigor, outros con menos, pero en todo caso é moi interesante debatir sobre este fenómeno e dalos a coñecer, non? E, bueno, tanto a nosa idea é que por este foro de debate, que son as xornadas, ao longo dos diferentes anos, vayan pasando pues, todos os entroidos
de Galicia, as diferentes variantes, e todos aqueles que queran, non? Entón, bueno, pasaron entroidos moi consolidados, moi tradicionais, entroidos novos. Este ano temos 2 entroidos tamén recuperados e podemos debatir, non? sobre eso. Dende a nosa banda, nós tamén facemos traballo de investigación, temos publicado diferentes libros e cadernos sobre o entroido, algúns deles estaban feitos xa, digamos, enfocados a que as asociacións tivesen un material riguroso, froito dun traballo etnográfico serio, co que a futuro poder acometer proxectos de recuperación. O ano pasado publicamos e presentamos na xornada, por exemplo, o libro de o entroido Damas e Galáns de Nerga, de Guillerme Ignacio, e grazas a ese traballo, non? Este libro que temos agora como ferramenta, pois este ano tamén recuperaron o entroido de Nerga, esperemos que por moitos anos, e sí, colaboramos tamén con diferentes foros, outras asociacións, en encontros ou en debates, en conferencias. Temos apoiado dende o principio a Mascarada Ibérica, Jorge Minas, non? Vai falar próximamente. Entón, sí, nos interesa moito estar moi apegados, non? A xente que fai os entroidos, con uns temos máis contactos que con outros, obviamente, e que o noso traballo, os nosos materiais podan servir, en algúns casos, a futuro para a recuperación de entroidos, porque o primeiro paso para unha recuperación con éxito e rigurosa é un traballo de investigación etnográfico serio previo. E iso ten unha metodoloxía, leva tempo e hai que facelo con coñecemento de causa, non? Citábalos antes, non vamos entrar ahora aquí moi a fondo porque precisamente esa é a labor das charlas deste venres, este sábado, pero hai 2 entroidos que seguramente pois sexan menos coñecidos, non? Que están aí nesa fase máis inicial, que vos convidades, que son o de Carzoá e o de Lobios. Claro, eu quería saber se ainda están en proceso de recuperación ou realmente xa están desenvolvidos como tal, non? Para que non os coñeza e poida, para enganchar un pouco e queira asistir ás charlas, pois unha pincelada moi por enriba destes 2 entroidos, moi por enriba. Pois sí, eu creo que xa están consolidados, non? Que unha vez que arrancaron e xa teñen ese respaldo, non? Da propia asociativo, porque normalmente, hoxe en día, pois moitas destas iniciativas parten de asociacións, outras veces parten de individuos, non? Desa aldea ou desa comunidade, e logo unha vez que empeza a coller pulo o desenvolvemento do proxecto de recuperación, constitúense como asociación por unha cuestión moitas veces operativa, non? Pero creo que sí, que neste caso estes 2 pois xa están, bueno, máis ou menos desenvolvidos e non van ter problema. Quizás o de Carzoá é máis reciente e é moi interesante porque empezamos a visibilizar unhas personaxes, non? Que existían en moitos entroidos de toda Europa, que foron desaparecendo a veces porque se foi perdendo a diversidade de oficiantes que forman parte dos bandos que executan o entroido, moitas veces porque había unha máscara que destacaba máis que outras, entón acabou un pouco eclipsando, e agora empezamos a visibilizar a importancia destas figuras como son as madamas e os galáns, neste caso, pois en Carzoá, madamas e galáns, no outro lado, os damas, e que existen, como vimos, en, bueno, pois todo o que era a ría de Vigo. Hoxe os máis famosos son os de Cobres, non? En Vilaboa, pero vimos que tamén había aí en Domallo, había neste caso en Nerga, e hai moitos lugares de Galicia, incluso dentro da comitiva de entroido de Esgos, os Felos, tamén van personaxes similares, non? Entón é interesante visibilizar esa diversidade de máscaras, recuperar estas madamas e galáns que en moitos contextos do entroido tradicionalmente eran os responsables de executar as danzas ou, en todo caso, de bailar cando se facían os ritos de cuestación e se iban polas casas, e normalmente son os que van máis de bonito, de branco, con adornos florais. Bueno, eso están moi ben definidos e bueno,
nestas xornadas, pois ven Denis justo a falar precisamente das madamas e galáns de Carzoá, dese proceso de recuperación. E, por outro lado, temos o caso de Lobios, onde se recuperou, non? Unha figura que é o follateiro, que é un personaxe, bueno, que entra dentro deste, digamos, desta categoría destas máscaras máis farrapeiras, que se vestían con calquera cousa. Bueno, cando había roupas vellas, e cando non había roupas vellas, pois con follas ou o que fose, que tamén é común a maior parte das mascaradas, non? Da Península Ibérica. E neste caso, pois, a raíz dunha recuperación, bueno, duns testemunhos que recolleu Marta Delgado no seu día, pois crearon esta máscara que ten unha fisionomía tamén con aportes de creación nova en canto a máscara e tal, partindo da idea original de que este personaxe pois estaba feito con follas de millo, e que empezaron pois tamén dúas persoas, e hoxe en día pois xa hai un colectivo detrás e hai moita máis xente pois saindo aí, non? Entón, nos parecía interesante pois traer este ano pois estes dous entroidos pois para que nos explicaran como nacen, que fan, como recuperaron e un pouco pois debatir sobre o tema, non? Sobre todo, eu nunca me canso de facer fincapé en que o importante nos procesos de recuperación, aparte de un bo traballo de documentación, que iso é básico, documentar que é o que fan as persoas de entroido, de non quedarse exclusivamente na estética, non? O importante é o que fan, e iso é o que hai que recuperar. O rito, é importante a estética, pero o importante é o rito. E, bueno, e falaremos o venres, no? 24, que é a primeira xornada, pois destes entroidos e destes procesos. Aí, moi interesante, aparte aí na zona de Lobios, que parece que están, bueno, non collendo forza, pero sí que é certo que se apareceran previamente os troteiros, parece que se vai consolidando isto, e é unha zona, pois, como moi, que non está comunicada directamente co que chaman triángulo máxico, e que tamén co tempo pode desenvolver as súas figuras. E co que comentabas as Rías Baixas, a mí, xusto outro día, vi os Merdeiros, pasáronme un pequeno cartel dunhas madamas e galáns que saen en Redondela, que sí que me sorprendeu, non tiña nin idea que había eso. O que me comentaban, claro, supoño que ten sentido, non? Era algo que xa me cuestionaba previamente, que se os sabía en Cobres, posiblemente tivera presencia de algún xeito ou do outro, non? No que na Ría de Vigo, non sei se supoño que isto terá algo que ver. Sí, no fondo da Ría de Vigo existían, zona de Ponte Sampaio, eso que non estudou moi ben, é un compañeiro noso da saga, é Anxo Rosales, que fixo o traballo, documentación sobre as madamas e os galáns, e está perfectamente recollido. De feito, aparecen tamén nas danzas de San Roque de Vigo, aparecen damas e galáns. Neste caso, hai pouco, chegoume a través do director do Museo Etnolóxico de Ribadavia unhas fotos de hai máis de 100 anos, precisamente a da danza de San Roque, e vense as damas e os galáns. Neste caso, as damas ou madamas, homes vestidos de muller, que é unha cuestión moi interesante analizar en moitas destas danzas, non? Pero xa no propio contexto do entroido, anda que eu defendo que moitas destas danzas votivas, non asociadas logo a contexto religioso, veñen do ámbito destas danzas de entroido, si temos documentado que existían. Xa temos Vilaboa, temos Moaña, temos Cangas. O sea, sabemos que existían como mínimo en toda esta zona, e da outra banda da ría tamén pois estas madamas e estes galáns, non? E logo a maiores nas vosas xornadas contades cun entroido máis consagrado que é o de Salcedo, coa súa figura do oso. Aínda que consagrado, pensas que queda moito aínda por explicar e por entender o que representa e do que podería facer parte esta figura? Porque, claro, non sei se comentaba a ti, non? Que seguramente no seu momento o oso fose parte de algo máis, aínda que agora se centralice todo no propio oso. Sí, claro, ninguna mascarada ten exclusivamente un oso ou unha vaca. Son elementos que forman parte de todo
de todo o rito teñen os seus roles, non? O oso sempre aparece con outra serie de personaxes, igual que a vaca, tipo a morena ou a amarela, é unha mascarada que moitas veces facía acto de presencia ou, no? Nas foliadas, nos seráns, entrando nos locais, e ten as súas particularidades. Entón, hoxe en día o que destaca, o que colleu todo o peso é a figura do oso, o rito que fan, pero formaría, está claro que na estrutura do rito había máis elementos. E como te decía ao principio, interésanos pois esa visión da xente que mantén os entroidos, neste caso pois as charlas do venres, e tamén dos investigadores que se achegan ao fenómeno para interpretar. Neste caso, Felipe Castro pois ven a falar bueno, da súa visión, da súa interpretación, dos seus estudios sobre este oso de Salcedo, non? Da Pobra do Brollón, na súa contextualización cultural e social. Cal era o papel, a función do oso nese contexto xeográfico, non? E natural, bueno, esas conexións que se establecen, non? Digamos que hai a visión un pouco pois do estudoso, non? E, por suposto, que sigo de cada un dos diferentes entroidos e de cada un das diferentes, xa dentro dunha perspectiva global, personaxes, mascaradas, ritos, hai moito, está casi todo por falar, non? E por explicar. E logo, a parte, bueno, destes entroidos, como tal, entroidos moi concretos, tedes unhas charlas como máis, quizáis máis teóricas, digamos, unha de con Xosé Manuel Seixa sobre as mascaradas do entroido galego, tedes outra presentación dun cuaderno titulado Entroido de Galicia con Lorena Meis. Entón, un pouco, saber en que nos introducen estas dúas charlas, que temáticas concretas. Sí, normalmente sempre empezamos as xornadas do primeiro ou segundo día, eso depende tamén do que haxa ese ano, presentando de forma breve pois algún libro, algún caderno, algún material, pode ser unha monografía, pode ser un material máis de divulgación ou didáctico, como este caso, sobre o entroido. Simplemente para que sexa un foro tamén para coñecer o que se está facendo ao redor, non, da divulgación do entroido ou ao que nos chega, non? Que nos chega nos. Neste caso, pois, o venres, Lorena Meis Naveiro, que desta iniciativa, esta proposta a Turuxa Galicia, esta empresa, pois ven presentar un caderno sobre o entroido de Galicia, un caderno pensado como material didáctico pois, para os colexios ou para os máis cativos, onde hai determinadas, unha serie, unha mostra dos diferentes entroidos de Galicia con personaxes pois, para colorear e unha pequena explicación. Non? É realmente un caderno didáctico pois, para ir achegando pois esta festa do entroido pois, a todos os públicos. Non? E logo, no plano das charlas máis teóricas, temos a que citei antes de Felipe Castro, que ainda que fala do oso, vai falar desde un aspecto máis interpretativo, e temos a Xosé Manuel Seixas, o amigo de hai moitos anos, o home do entroido, que é un gran artesán e que leva anos facendo diferentes máscaras, non? Dos diferentes entroidos, tanto de Galicia como de outras zonas da Península Ibérica, e que ven falar como artesán pois, do que é a fabricación das máscaras, da diversidade, das variedades, das peculiaridades de cada unha, e como el fabrica diferentes, construye diferentes máscaras, pois nos pode dar esa visión amplia, non? Pues, dos materiais, das técnicas, da complexidade e das particularidades das diferentes máscaras, pues, con unha mostra do seu traballo. Non? Fan aquí unha pregunta moi interesante, porque ademais eu xa acompañei hai 8, 9, 10 anos varias veces os merdeiros, tamén coñezo a xente que está aí, xusto outro día estive con eles, e, bueno, é o que ti dicías, é un referente na recuperación, porque a min algo que me sorprendeu o outro día é que moitísima rapazada coñecía a figura, iban a berrar detrás merdeiro, a picalos e tal. Bueno, sí que é ten un resultado exitoso, porque a xente comeza a coñecelo. Eu lembro hai 8 anos de ir con eles, a xente non interactuaba con eles, enfadábase, agora parece que isto está mudando radicalmente. E enganchando con este éxito, digamos, neste proceso de recuperación do merdeiro, falan aquí se non se tratou ou se hai alguna investigación seria sobre a figura do maruxo, o que sería o reverso do merdeiro.
Que eu saiba, non. De feito, o Merdeiro foi unha das primeiras conferencias ao proxecto de recuperación do Merdeiro, o traballo antropolóxico previo á recuperación, foi unha das primeiras charlas, creo que nas primeiras xornadas do Entroido hai 11 anos. Non? Por aquel entón, viñera Xerardo Santomé, que este antropólogo e músico de Xistra de Coruxo, un dos grupos máis míticos, non? Do panorama musical. Veu falar dese proxecto. El centrouse, neste caso, no Merdeiro, non? Como esa parodia, no, satírica que se fai da cidade, do mundo máis do mar, do labrego. Que eu saiba, non coñezo ningún estudo en profundidade sobre o Maruxo, sobre a outra figura. Eso non quer decir que non poda existir, pero eu, a día de hoxe, non a coñezo, co cual é unha oportunidade, pois, para, se non está feita, para facela, non? E para fomentar este tipo de traballos que requiren tempo e que moitas veces requiren tamén moitas veces unha inversión, non só de tempo, senón a veces de desplazamento que deberían ser apoyados, non? A nivel incluso institucional, porque isto é positivo para a nosa cultura. O que pasa é que como todo se quere, só se pensa moitas veces, só se ten a óptica da rentabilidade turística, porque eso xenera cartos, da inmediatez, de para xa, pois moitas veces non se acometen os proxectos como debería, non? E falta esa visión de futuro e de responsabilidade cultural moitas veces por parte das administracións, que é necesario para que as cousas se fagan ben, con fundamento e que teñan continuidade no tempo, non? E non un mero espectáculo, porque entón para eso, pois, non fai falta facer ningún traballo de campo. Te inventas calquera cousa e xa está. Claro. Xusto estes días que publicamos un vídeo dos Merdeiros, comentaba unha persoa bastante maior que ela lembraba de sair algunha vez con tema dos maruxos e tal, e sí que me sorprendeu porque, claro, no caso dos Merdeiros tamén é certo que houve moita sorte no sentido de que apareceu unha foto de 1910 ou algo así, creo, ou 1912. Claro, eso eu supoño que para nun proceso de recuperación que aparezca isto é tremendo, pero o que comentaba antes é que en Vigo, ou seja, eles mismos dicían que toda esta xente nova, rapaces que iban a interactuar con eles, a meterse, uns iban correndo detrás de outros e tal, e escapaban, claro, que ven precedido dun traballo de patear moitísimos colexios durante moitos anos e que cambiara a percepción que había hai 5, 10, 15 anos, non? Entón, claro, aí e todo casi sin apoio institucional, por eso foi ainda máis lento, non? Claro, é que hai dúas cousas. Por unha parte está a fase de investigación, de traballo de campo, a aplicación do método etnográfico, non? O traballo antropolóxico para a documentación do Entroido. Logo está a propia fase de recuperación, que ten que contar con un colectivo, con xente que quera poñer en práctica, recuperar eso, e logo está a divulgación, que se coñeza que se está facendo, cal é o papel desas personaxes, neste caso Merdeiro, que é algo moi particular, porque é un personaxe satírico que sai nun ámbito urbano, que interactúa dunha forma concreta, e que a súa esencia é esa, non é desfilar un desfile, porque entón non ten ningún sentido. Se perde a interacción, non? Entón, son fases diferentes. E eles, pois, dende a Merdeira, inicialmente empezaran con Casco Vello, coa Asociación Casco Vello, fixeron un traballo de divulgación importante para entender, para que a xente entenda que o que está vendo, cal é o papel do Merdeiro, e cal é a súa función, e cal é o rito que executa e se poda facer con normalidade, non? Frente, moitas veces, a iniciativas de carácter administrativo de intentar capitalizar estos fenómenos que parten da base, non? Do tecido asociativo e da base social, e redirixilos, domesticalos e convertilos moitas veces en espectáculo ou como é a máscara icónica na nosa cidade, pois vámonos poñer a desfilar descontextualizando e, polo tanto, destruindo o que é a esencia destas mascaradas. E xa, bueno, entrando no final, na Sociedade Antropolóxica Galega contades con documentos ou libros que se poidan mercar relacionados con todo este tema do Entroido ou que se poida acceder nas vosas páxinas, canles, para consultar, vaya.
Sí, temos, mira, temos libros, temos cadernos, unha colección de cadernos que hai varios dedicados ao Entroido, temos tamén monografías, varios traballos eso, sobre Entroido, temos artigos publicados en diferentes revistas, esos están á venta, hai algúns que xa están agotados, bueno, que tamén como asociación cultural necesitamos conseguir financiación para publicar e reeditar ou vender os materiais, porque a venta dos materiais xenera, non, os ingresos suficientes para publicar outros traballos, e logo hai moito material de acceso libre. Nos editamos 4 revistas ao ano, non? Das cales 3 son gratuitas. Canxar, revista de fotografía etnográfica, que debe ser a única revista que se fai en todo o Estado de fotografía etnográfica de carácter internacional en 3 idiomas. Está en galego, está en inglés, está en español, con artigos e con fotógrafos e fotógrafas de América, Europa, tanto fotógrafos, non, que se dedican a etnografía, entre eles moitos reportaxes sobre mascaradas, como antropólogos ou antropólogas que utilizan a fotografía como ferramenta, como texto, non? Temos a revista Saga, revista de investigación, revista digital de investigación, que tamén é gratuita, se poden descargar da nosa página web, das redes, en PDF, e aí a veces hai artigos do Entroido según o material que nos chegue. Temos o Caderno de Campo, que tamén é unha revista anual, onde tamén hai materiais, e logo temos o noso anuario Fol de Beleno, anuario de historia, de antropoloxía e historia de Galiza, que se pode adquirir nas librerías e que a veces tamén van artigos sobre Entroido. Pero a nivel monográfico temos cadernos e temos diferentes libros, pois as Madamas e Galáns, bueno, sacrificio, as Madamas e o sacrificio galo de Cobres, caderno, temos en este caso de Xosé Anxo Rosales, temos un traballo sobre a danza dos labregos en Marcón, é un libro. Curiosamente, aí o labrego non é un personaxe satírico, é un personaxe elegante, non? Como pasaba en moitos lugares do Concello de Pontevedra, pois, na parroquia de Salcedo, na parroquia de Marcón, noutras parroquias donde o personaxe de branco que danza chámase labrego, non? Temos tamén un caderno de Carlos Ares sobre os ritos satíricos e parodísticos no Entroido, temos un que fixen eu sobre os entroidos de Doade, en Lalín, e temos tamén o libro que citei antes de Guillermo Ignacio sobre as damas galás de Nerja, que se publicou o ano pasado, e hai as actas, os dous primeiros anos editamos actas das xornadas. Logo non pudemos facelo por unha cuestión meramente económica, de carga de traballo, pero que si facemos todos os anos é gravar todas as conferencias e despois, a medida que vamos tendo tempo para editar, ti sabes que estas cousas levan tempo, vamos subindo todas as conferencias e están na nosa canle de YouTube, están disponibles un montón de conferencias e pouco a pouco subiremos todas as que faltan, tanto das xornadas de Entroido, que son as máis lonxevas, como as que facemos tamén as xornadas de antropoloxía que facemos en novembro. Entón, hai material bastante disponible e hai tamén un montón de vídeos en bruto dunha especie de arquivo audiovisual que empezamos onde se poden ver vídeos de Entroido, vídeos de danzas, sin interpretación, sin maior cortes, a peza en bruto como material etnográfico para que lle poda interesar para investigar ou documentar estes temas. Preguntaban aquí se recomendas algún libro para introducirse no que o Entroido, tanto o Entroido galego como, bueno, o que en xeral, as mascaradas en xeral. Bueno, pois mira, por desgraza, a produción científica é moi escasa para o que debería ser. Xa teríamos que ter centos e centos de libros, non? E algúns xa son antigos. Para o Entroido, para o carnaval e as mascaradas a nivel da península, sigue sendo, anda que xa ten moitos anos, o libro de referencia é o de Baroja, El Carnaval. É un libro, unha monografía interesante, obviamente, hai cosas que un pode estar de acordo, outras non, pero sigue sendo o traballo de referencia, El Carnaval de Baroja. E despois temos de cocho o do Entroido, El Carnaval en Galicia, de Xerais, que é feito desde a perspectiva dun xornalista, pero dá unha visión ampla pois da diversidade de entroidos que hai no momento que se escribiu o libro, non? E de diferentes interpretacións. Entón, eu
empezaría por eses dous libros, o de Baroja, el Carnaval, e o de Cocho para o tema de Galicia. Bueno, e hai un moi interesante que se publicou hai 2 anos de un investigador asturiano que teño, Máscaras de la Península Ibérica, teño por aquí, non sei se o coñecedes. Bueno, é un traballo tremendo, a ver, lo saco, que este de Óscar González, que estivo con nós o ano pasado. Máscaras de la Península Ibérica, como vedes, é un tocho tremendo, e bueno, a modo de fichas descriptivas, pois vai explicando, é moi amplio, pois as diferentes mascaradas da Península Ibérica. É un traballo, eu creo que merece a pena, porque hai anos que intentamos tamén traer pois xente de entroidos de fora, teñen vido de Portugal, de Asturias, e bueno, pouco a pouco pois tamén vamos convidando a xornadas pois xente de outros entroidos, investigadores ou non investigadores, xente que mantén vivos estos entroidos, que nos veña tamén a falar do que le fan para ver tamén esas conexións que existen. Eu teño o ano pasado un librazo, e non só polo tamaño, senón que tamén, senón polo contido, e que a min deronme ganas de que houbera un libro así, pero claro, un libro só non chegaría a todas as mascaradas europeas, terían que ser varios tomos, pero... Sí, é un traballo exhaustivo, aí hai un traballo campo tremendo de anos e anos, e merece a pena, e dache unha visión da amplitude do fenómeno a nivel da Península Ibérica. Logo tes os libros que publicaban os da Máscara Ibérica, non? Que publicaban tamén de Portugal, que hai 2 tomos tamén. Pero bueno, eu empezaría con eses 2 libros que citei e este traballo. Din aquí se hai algún documento específico sobre as máscaras de Viana do Bolo. Pedro Basalo está facendo un traballo de investigación interesante, leva tempo documentando ali a nivel histórico o tema das máscaras. A nivel de publicación creo que non hai nada todavía publicado como monografía específica sobre os moteiros, non? Hai traballos tamén de Carlos Ares, da zona, sobre os diferentes aspectos do entroido en Viana. Bueno, dende o que cita Nicolás Tenorio na Aldea Gallega, pois hasta a actualidade pois temos hai artigos, pero unha monografía específica sobre o entroido en Viana do Bolo, creo que así profunda, histórica, creo que aínda non hai, e bueno, estamos esperando. Repites o nome, eu creo que se refire ao Carnaval en Galicia, de Federico Cocho. Federico Cocho. Sí. E os outros, bueno, xa os comentaste, senón tamén que contacten coa conta de Facebook esta de Entrudio Viana do Bolo, que tamén les poden recomendar, se non é libro, igual algún vídeo, algún documental ou algo. Sí, que falen con eles. Había un cadernillo que editara no seu día, teño por aí Carlos Ares, cos diferentes personaxes, moi sinxelo, unha cousa moi sinxela de caderno, pero que contacten con eles, ou igual Jorge Minas igual nos dice, porque eu sei que levan tempo estudando, Pedro, eu creo que é historiador, non? Entón, levan tempo documentando cousas, non sei se xa teñen... Eu creo que aínda non está publicado, non? Pero podedes preguntar a Jorge o próximo día. E antes de rematar, nada, lembrar eso, que estas jornadas son o venres e o sábado en Pontevedra, empezan ás 6 da tarde, son na igrexa do convento de Santa Clara, tu vendo entre as 6 e as 8:15, 8:30, o sábado supoño que tamén, non? Mais asustado igual polo Rabachol. Sí. Pero bueno, eso, empezan a partir das 6, entón, bueno, animarvos a asistir, senón tamén pois saber o contido que teñen na canle de YouTube, que hai bastantes charlas estas. E xa por último, que eu a verdade non chego a preguntar, pero nos lo poñían hoxe un par de persoas no Facebook e no Instagram e tal, que estes días que fíxose viral un vídeo aí de un conflito con un peliqueiro en Laza, queixas tamén no entroido de Viana, certos comentarios así, entón, que como pensas ti, cando se dicían esta problemática que hai derivada da masificación, como conxugar pois a divulgación histórica, cultural,
con que eso non repercuta negativamente nos propios entroidos, ou tamén o que nos é especialmente pois a xestión máis institucional que ten como interese principal, din aquí, o levar xente, facturar cartos, que é o principal, e visibilizarse, pero non manter o que a tradición non ter un decálogo de bons comportamentos ou que sexa, non? Digamos eso, a raíz destes problemas, como pensas ti que se pode conxugar estas dúas cousas? A ver, o problema ven de que moita da xente que acude non sabe o que vai ver, nin sabe como funciona, nin como se ten que comportar. É unha cuestión de coñecer o rito, coñecer a importancia e respetalo. Eu sempre digo, cando un vai a misa, sabe como se ten que comportar, non se pon a dar volteretas polo pasillo, ou se un vai ao teatro, pois non se pon a comer un bocadillo de zorza no medio do teatro, non? A xente sabe comportarse, pero cando van ao entroido parece que vale todo. A divulgación non fai dano. De feito, estou convencido que o 90% da xente que enche as rúas de Verín ou de Xinzo non leron un libro de etnografía ou de antropoloxía sobre o entroido na vida. ¿No? Claro. As charlas, bueno, se tiveramos miles de personas, pues saberíamos o que hai, ¿no? Entón, a divulgación no sentido de valorar o que estás vendo, de entender o que estás vendo, de saber como comportarte é positiva. O problema non é a divulgación científica, que chega a catros que lle interesa pasionas pola nosa desgraza. Só hai que ver os libros que se venden de etnografía e en galego ou sobre entroido, non catro exemplares. O problema é a promoción turística. O problema é convertir isto nun espectáculo absolutamente desnaturalizado do que é a esencia, do que é a función, para atraer xente, porque eso trae cartos ao local, convertirlo nun espectáculo, non? Entón, os medios de comunicación, as campañas publicitarias turísticas, as administracións, son as que provocan ese efecto chamado ese espectáculo, as que crean inventos como Triángulo Mágico e estas cousas. Eso é o que satura os lugares, non? Non a divulgación científica ou divulgación cultural sobre a importancia, porque nós non vamos decir, oiga, vayan miles de personas a Carzoá, tal, non se está, ou a xente que escribe un libro, ou que fai un documental, que fai unha reportaxe fotográfica, fala da importancia do contexto cultural, e como ese sitio hai moitos os que un pode acudir. É importante facer un traballo didáctico de como un ten que comportarse nestes eventos, de que se entenda que isto non é un cachondeo, que non vale todo, que isto é unha cousa importante, seria, fundamental para a xente e os colectivos que o manteñen vivo, que ten que ver coa súa identidade, co seu respeto, co respeto cultural, e que tes que ir sabendo o que vas. E se non, quédate na casa. Ou se non, acabaremos, pois, como noutros sitios, pois, bueno, facendo nun polideportivo, cobrando unha entrada, entón vas ali, ves unha representación, e xa está, bueno, pois, perfecto, que quera eso, que fagan eso, non? Pero moito traballo educativo, de didáctica, de como tens que compartir. E iso ten que partir dos mesmos que están promocionando estos entroidos a nivel turístico, sin entender cal é a importancia cultural do fenómeno. Non o fan coa Semana Santa, verdad? En Semana Santa a xente non se sube aos pasos ou non se pon ao lado dun cofrade e lle colle o capuchón porque, ai, que gracia me fai. Aí non. Fixémonos o tratamento que se fai a nivel turístico e administrativo, pois, por exemplo, a Semana Santa, outro, que se fai do entroido. Entón, ao final, pois, recollemos tamén un pouco o que sementamos. Totalmente de acordo. E máis eu, que tamén moitas veces me cuestiono, digo, o que estamos facendo está contribuindo para ben, para mal, pero claro, logo, claro, non é o mismo pois esta serie de charlas ou publicacións en redes divulgativas que precisamente sería o que necesitamos, ou todo o traballo que facedes vos con campañas e packs turísticos que te chaman a ir a un sitio, te poñen un bus e balde, campañas publicitarias fora de tempo, con único objetivo de atraer xente. Eu creo que precisamos máis do outro, máis da divulgación, explicando a donde vas e o que, porque se tú entendes o que é o entroido, seguramente vas a respetar moito máis, non? E menos do outro.
Por suposto, igual non masificas un sitio ou igual decides que o importante é celebralo na túa parroquia, na túa aldea e recuperas ou dis, no, isto ten que ser participativo, vámoslo facer nós. O coñecemento non é un problema, o problema é a promoción malentendida. Totalmente de acordo, totalmente de acordo. E nada, xa, eu xa non teño máis, xa creo que podemos rematar xa, nada, novamente animar a xente a que asista a estas xornadas, a que estea pendente pois do que poñedes nas redes sociais, pero eu creo que tamén, paralelamente a isto, por acabar con algo positivo, tamén eu, polo menos dentro da miña perspectiva, ti seguramente teñas unha mellor visión, parece que cos anos se vai apostando máis pola divulgación, non? Quero dicir, xa non só por estas jornadas, sino hai moitos outros entroidos que fan charlas, as vosas que son unha referencia, tes estado recentemente na TVG, entrevistas pois, en Galiciencia, en moitísimos medios, non? Tamén hai esa parte de divulgación que está a existir. Sí, estáse notando cada vez, va aumentando a sensibilidade cara ao entroido, a valoralo, cada vez hai máis interés por entender o que é o entroido, por coñecelo, e iso é o paso previo para a súa valorización, non? Entón, sí, afortunadamente, pois, colexios, medios de comunicación, que a veces tratan o entroido de, xa sabemos, pero outras veces fan traballos interesantes de divulgación, e sí, cada vez hai máis interés por colectivos, asociacións, as propias entidades que organizan os entroidos tamén en explicar que o que fan. Entón, bueno, eu creo que nese aspecto é positivo e, bueno, e animar a todo o mundo pois que veña a xornada, que a nós non nos importa a masificación. Non vamos por autobuses, non vamos sair en Tour Galicia, pero podedes vir ás xornadas de antropoloxía sobre o entroido de Galiza e ali poderemos, pois, quizáis afondar un pouco máis na valorización e no coñecemento do que é o noso entroido, que, como sempre digo, é o feito social total da nosa cultura e a festa máis ritual máis importante, que algúns pensan que é algo obvio, pero non é tanto obvio. Se fose obvio, trataríamoslo de outro xeito. Pois sí, pois sí. Pois sí, nada, recollido o convite, eso, animar a xente a asistir, e nada máis, darche as grazas por estar aquí, por dedicar novamente este tempo para presentar as vosas xornadas, e nada, desexarvos nelas moita sorte, que o ano que ven haxa outra. Nada, pois grazas a ti, grazas a vos por darnos este foro para divulgalo e esperemos vernos nas xornadas e senón tamén no entroido que xa estamos na conta atrás. Pois sí, pois sí. Pois nada, deixamoste marchar, vou continuar un minutiño máis, pero xa che deixo marchar, vale? Chao. Veña, hasta loguiño, chao. Chao. Pois vamos a quitar isto aquí, nada. Bueno, ao final, como sempre, estireme un pouco máis de tempo do que pensaba. Nada, eso, animarvos a participar porque van a estar moi interesantes. E se non tedes na canle de YouTube moitísimo contido, na canle de YouTube da Sociedade Antropolóxica Galega, moitísimo contido para ver, non? Nada máis, deixámoslo aquí. A vindeira semana, o mércores día 1 ás 8:30, vai estar connosco Jorge Minas, don Trudio de Viana do Bolo, vai nos presentar unha nova edición da Mascarada Ibérica que vai ter lugar no mes de marzo en Viana do Bolo e Vilariño de Conso, e con esa charla vamos a pechar estas segundas conversas online, que, como digo, temos as subidas todas na nosa canal de YouTube e no noso iVoox en formato podcast. No YouTube tedes tamén as primeiras xornadas de hai 2 anos que están os entroidos, Viana, Vilariño, Manzaneda, Laza, entroidos Ribeiraos, Merbios e Vigo, etc. Entón, animo vos a velo, e tempo a hora de reflexión que pasou o entroido, pois, de ver este contido e ir aprendendo un poquinho máis. E logo, en marzo, temos unha charla pechada tamén, que xa anunciarei, explicarei un pouco máis a vindeira semana, coa páxina de Todo Mal Gal, que é unha canle de Instagram de humor, que agora xa abriu canle en YouTube, tamén en Twitch, e vai estar connosco no mes de marzo ás 9 da noite, o día non me lembro exactamente, creo que é o lunes 13. En todo caso, xa o anunciaremos polas redes. E nada máis, vamos a irnos de raíz,
a Galizan Gamer, para que non o saiba unha raíz, é que todas as persoas que estades aquí vamos a outra canle de Twitch en galego, así que animarvos a ir ali, a seguilo e a saudalo no chat. A ver se me vai isto. Sí. Entón, nada, vémonos o vineiro mércores ás 8:30 con Jorge Minas. Vamos para lá. Chao.